Imos ca primeira pregunta. Poderías contarnos un chisco do teu traballo? Eu traballo como artista e traballo con diferentes media, vale? Traballo con vídeo, con fotografía, pero, bueno, sobre todo, o meu traballo parte do espacio público, vale? Traballo con situacións que se dan no espacio público e a partir desas situacións ou intervencións artísticas que fago, pois se xenera como unha, non sei, unha documentación ou entón esos son como os materiais do meu traballo. Perfecto. Tiñas algún proxecto entre mans antes da declaración do estado de alarma? Pois sí, tiña un proxecto en Canarias, en Tenerife, en un centro que se chama ATEA, Centro de las Artes, bueno, que xustamente ademais iba a inaugurar o 2 de abril, bueno, que xustamente, vamos, nos pillou co traslado das obras e, bueno, xustamente, vamos, con todo o traballo feito, pero sin poder inaugurar. Entendo. Como afecta todo isto a túa creatividade e ao teu traballo? Bueno, vamos a ver como... A ver, afecta moito, non, en términos prácticos, en términos, bueno, pois eso, pois a exposición non se pudo inaugurar, non? Todos os proxectos que había para este verán e tal, pois todos se van a trasladar, non? Pois en ese aspecto, pois me afecta como, ou afecta a arte, como afecta a todo o mundo, non? En todas os medios. E logo tamén a nivel conceptual, digamos, quero decir, isto é vamos, é un cambio tan brusco para toda a sociedade que claro, tes que pensar sobre isto, quero decir, non sei, penso que non podemos seguir facendo as cousas exactamente iguais, sobre todo cando, bueno, hai un problema de saúde, non? Que vai afectar a como nos relacionamos. Pois imagínate o espacio público que é unha das cousas coas que eu traballo, como vai a cambiar a partir de agora, non? Por cuestións legais ou simplemente polo medo da xente a relacionarse cos outros, non? Bueno, e logo tamén pois por todas as consecuencias económicas, non? Como se vai a repartir esas consecuencias económicas entre toda a sociedade. Sabemos que sempre hai unha parte máis débil do sistema que é sempre os que sufren máis. Bueno, pois non sei, pois son un montón de cousas. Entendo. Nada, te estabas falando de cal vai ser a repercusión de todo isto, sobre todo no sector cultural. A seguinte pregunta ia relacionada con todo isto. Que opinas do dito polo Ministerio de Cultura acerca deste sector na actual crise do COVID-19? A ver, teño que decir que tampouco estou aí como seguindo exactamente, sei o que dixo, claro, non? A ver, é o que decía antes, ao final sempre hai partes máis débiles ou que, entre comillas, parece que son as menos importantes, non? Que sempre son as que sufren. Pois en este caso, pois a cultura, non? A cultura parece que non é tan importante. Eu, desde logo, me parece difícil facer unha lista de prioridades, non? Quero decir, está claro que hai prioridades, pero bueno, que logo se nos poñemos a discernir que é o importante o que non é importante. Claro, se pensamos na crise do 2008, pois todo o sistema cultural, quero decir, todas as bueno, a xente que estaba empezando a traballar sufriu un montón, e agora parece que ese mismo sector outra vez vai a volver a sufrir os cortes, cando paradóxicamente en todo este tempo se está consumindo un montón de cultura, un montón de cultura. Non sei se pensamos na educación, os nenos están en casa e vamos a estar facendo deberes. Ao final o que necesitamos é poder aplicar a creatividade. Non sei, quero decir, é fácil pensar vou aplicar unha prioridade, quero decir, vou a pensar que comer e curarse é o máis importante, non hai cartos para nada máis,
pero que tipo de sociedade queremos ser? Hacia onde queremos ir? Non sei. De verdade podemos estar sin a cultura? De verdade podemos seguir precarizando tanto ese sector? Evidentemente, eu non querería estar na toma de decisións en este momento que me parece tan complicado, pero bueno, que eu creo que tamén temos que ir aprendendo das cousas que fixemos, non? Das cousas que non se fixeron ben e, bueno.